Desde o Departamento de Religión de Secundaria presentamos as actividades que os alumnos e alumnas da ESO realizaron este curso dentro do Plan Proxecta de Rede de Centros Solidarios. Dentro das actividades enmarcadas no Plan Proxecta da Rede de Centros Solidarios, tivemos o principio de curso o encontro de centros escolares solidarios. Reunímonos xunto con outros escolares e profesores dos restantes centros que conforman a rede para a presentación das micromovies en prol do voluntariado que realizamos o pasado curso. Foi unha gran oportunidade para intercambiar experiencias, para aprender xogando e para coñecer a outros mozos e mozas que creen que o cambio é posible e que é responsabilidade de todos nós. Tamén no mes de marzo deste ano tivo lugar unha xornada de convivencia da rede de centros escolares a cal asistiron Antía e Sofía como representantes do noso centro. Desa xornada saíu o logo da rede que servirá para identificarnos. Tamén traballaron e definiron unha acción solidaria conxunta de cara a conmemorar o Día Internacional do Voluntariado o próximo 5 de decembro. Tivemos a visita do noso amigo Ramón Molina, que realizou un obradoiro con nós. Pasamos todo o día deseñando guión dunha campaña publicitaria a prol do voluntariado, que logo gravamos. A frase elixida para lanzar a nosa campaña foi: "Se ti podes, por que non?". Xa veredes o resultado. Tamén reflexionamos sobre diferentes temas que teñen que ver coa educación en valores e coa necesidade de responsabilizarnos no cambio na participación social. Isto facemos a través de documentais, de películas e tamén elaborando podcast de radio. E a través da nosa canle de radios Están nas Ondas, os alumnos e alumnas de primeiro realizaron xunto coa alumnado de atención educativa varios podcast de radio polo Día da Paz e a Non Violencia. Tamén o Día da Paz colaboramos na elaboración dun puzzle da paz que se fixo en colaboración con todos os cursos do cole. Fixemos tamén pegatinas que repartemos ese día. Os alumnos e alumnas maiores da ESO confeccionaron tamén un fermoso mural que presidiu a entrada de secundaria. O 20 de novembro celebramos o Día dos Dereitos da Infancia. Os alumnos de primeiro da ESO realizaron un magnífico programa de radio local, reflexionaron sobre o seu cumprimento. Radio Monfero 3.9, desde o CEPI Virxacela, escoitos Están nas Ondas con Iván Deive. E ademais, realizaron un fermoso dosier coas súas reflexións. Se queredes escoitar o programa de radio, só tedes que ir a pestaña no blog de Monfero Solidario, onde pon "Vos Están nas Ondas". E por quinto ano consecutivo, seguimos colaborando coa Fundación Vicente Ferrer para chegarnos á India a través do proxecto Escultos Cool. Os alumnos de religión e tamén os de atención educativa elaboramos uns fermosos pasaportes á India coas nosas fotografías e un pequeno texto para enviar aos nenos e nenas da Pinadal School en Anantapur. E por último, decir que seguimos colaborando con distintas ONGs, como Entre Culturas, a cara asistimos pois aos encontros de principio e de final de curso. Tamén colaboramos na campaña de recollida de cartuchos baleiros de tole de tinta contra o Atlántico, na recollida de tapóns de plástico para axudar aos nenos que teñen problemas de saúde, e este ano tamén colaboramos na campaña de recollida de gafas en colaboración coa Fundación Ruta da Luz e a Asociación contra a Cegueira Infantil. E non nos podemos olvidar da nosa activa colaboración no sexto rastro solidario e Operación Quino que realizamos a través de Monfero Solidario. Nesta ocasión, en lugar de cartos, fixemos as compras a través do troco con alimentos non perecedeiros e deste xeito axudamos a todas esas familias que están nunha situación crítica a través da Cociña Económica de Ferrol. O alumnado de primeiro da ESO, de Rei e de Atención Educativa, visitamos todas as aulas da nosa escola para repartir entre os rapaces e rapazas as circulares para informar á familia desta actividade e pedir a súa colaboración. E tamén axudamos na colocación e na venda de produtos o Día do Rastro.